que decimos que esta noite é unha noite de insultos, pero queremos creativos, lindos. Hai insultos lindos, Carme Hermida, filóloga experta. Non en insultos, pero... hai insultos lindos. Boas noites. Pois, igual que hai palabras lindas, palabras que nos parecen menos lindas, o insulto, aínda que é un insulto, hai nos máis bonitos e máis feos, sen dúbida. E hai insultos propiamente galegos? Sí, claro. Sí. Igual, propiamente galego temos todo o que temos en Galicia. Vamos a definir un pouco, a ver, contemos, non? Realmente, que é un insulto? Que entendamos toda unha definición. Pois mira, un insulto é calquera palabra que nós poidamos utilizar para enfadar, menosprezar a unha persoa. É dicir, que hai palabras Calquera que palabra. poden ter varias acepcións. Unha incluso pode ser unha louvanza e outra pode ser un insulto. Por suposto, a palabra bonita... Bonita. Bonita. Depende do tono, non? Exactamente. Porque no insulto está a actuación, a intención de que no di. Entón, se ti a unha persoa, a máis a retranca, claro, se a unha persoa que non é moi guapa e chamas bonita, que estás facendo? Sí. Insultala. Un poquinho de además, si queres, perdona. Para escoitarnos un pouco mellor. Moi ben. Perfecto. Entón, estos son palabras que poden ter esa dualidade, pero hai palabras concretas que signifiquen exclusivamente insultos. Sí. Por exemplo, a ver, aínda que é unha palabra común, unha palabra procedente do latín, a palabra imbécil ou a palabra parvo hoxe, pois son palabras que só teñen un valor insultante porque teñen un significado negativo. Entón, claro, a palabra carallán tamén é unha palabra negativa, é un insulto así de principio. Sí, de principio, sí. De principio, sí. E de final tamén. De final tamén. Bueno, pero cando unha persoa divertida tamén... Sí, claro, sen dúbida. É dicir, o que pasa que, claro, todo depende da intencionalidade. Temos chamadas telefónicas, a ver, levantamos o teléfono. Hola, moi boas noites. Hola, moi boas noites, Galloso. Que tal, amigo, como se chama? Pois mira, son Pepe, chamo dende a Matanza de Padrón. A Matanza, home das terras de Rocío. Sí. É de das terras de Rocío, barrio. Moi ben, a Pepe... Mira, estabas falando ahora a propósito de insultos, bueno, polas características así da persoa veuseme un á cabeza que eu creo que lle viña ao pelo. Non sei se andará por aí Manuel de Andrade. Hai un insulto para Manuel de Andrade. Quería dicir, a ver, decir, a ver, con cariño, Pepe, exactamente. Eu quero marcar un pouco as normas do xogo, porque trátase de que nos divirtamos todos, e entón, eu non sei se está Manuel de... Bueno, vámonos localizar. A ver, estamos en directo, Pepe, e entón estas cosas non teñen rectificación, non vayamos despois... non hai problema. Vale, con cariño, simplemente por xogar. Pode haber algún insulto con cariño, Carme Hermida, filóloga? Claro, sen dúbida, sí. Un insulto, volvemos ao mesmo, todo depende da intencionalidade. Todo depende do tono. Claro. Manuel Andrade, disculpa, xa sei que non andaba dentro dos... Que dixo? Que podía haber insultos con cariño? Bueno, sí, dixo que sí. Dixo que pode haber insultos con cariño. Entón eu son os que fago eu cando me buchean, son insultos con cariño. Pois mira, podes, claro, ti podes sacar a... Ti con que intención os faz? Todo depende. Eu sempre boa, sempre con moi boa intención, sempre. Xa o sabe todo o mundo que está comigo a muerte. Bueno, a ver, temos aquí a Pepe... Sí, exactamente. Bueno, a ver, que Pepe de Padrón... Hola, Pepe, a ver, podes dirixirlle, por favor, entón a... Aí vai o insulto, Manuel. A ver. Ti eres do coiro de Xudas. Eso, dende o punto de vista filolóxico, que explicación pode ter do coiro de Xudas? Ainda que creo que podemos atinar. Mira, como dixo aquí a Felicia, compañeira, que a lo demo, efectivamente. Unha persoa mala, todos sabemos o que fixo Xudas, verdad? Con cariño, foi con cariño. Claro, foi con cariño. O mesmo cariño que ti lle das. Na miña zona isto non se utiliza para, digamos, decirlle que eres un traidor ou un discípulo infiel. Na miña zona quere decir estas persoas que sodes así, que non disfrazades a verdade, que sodes moi sinceras, que isto non ten que ser algo malo, pois igual precisamente pode ser algo bo, ser moi sincera, bueno, pois non a todo mundo que se lle di desa forma pode ser que caiga ben, pero bueno, para outras a sinceridade é un premio. Perdona, de onde dixeches que eras? De Padrón. De Padrón. Mira, non colgues, despois produción xa che pilla a túa dirección, o teu teléfono, xa che fago unha visita esta semana que ven. Eu agradecercho polo cariño. O insulto final... Ao
ya foi un piropo. Xa me din conta, Sobre todo polo cariño. Bueno, en definitiva, diga por última vez, Pepe, como era? Ti eres do coiro de Xudas, Manuel. Que eres do coiro de Xudas. Moi ben. Moitas gracias. Pepe, moitísimas gracias, forte aplauso. Tiñas un Gracias a bico. vos, boa noite. Felicia, tes algún tip para Andrade? Eu, Con Andrade, cariño outra vez. Con cariño. Outro, sí. Pensabas que te querías e foi no teu. Desa cara tan bonita non me namoraba eu. Mira que ben. Que bo, pues sí, Botou sí que tamén. bonito. Ao final inspiramos. Ao final nada máis, inspira. Escoitaría ben, Sí, a idea ben Foi con moito cariño, pero con Pero moita aí se juntas. dedicación, Sí, Moita retranca, Felicia. moita retranca. Repite, por favor. Pensabas que te quería e se foi no teu. Desa cara tan bonita non me namoraba eu. Ala, Andrade. Como digo outro que Despídome. temos por aquí, polvo por outra. Boas Un noites. aplauso para Manuel Andrade. Gracias, Manuel. Gracias. Se te viña un bico. Espera, atrás. Queres che dar un bico? Claro. Nos vamos cantando a Manuel e despois... Que quere decir o Cepelín? Cepelín. Este é un insulto. Sí, é un insulto moi común nas Rías Baixas, e é un insulto con historia. Porque case podemos decir o ano en que apareceu na lingua esa palabra. O Zeppelin é unha palabra con seseo, fai referencia a un dirixible, a un globo aerostático aquela, moi grande Zeppelin. que inventaron os alemáns. Ben, pois esa nave facía viaxes transoceánicos, é dicir, iba de Alemanha ata Buenos Aires ou ata Brasil ou ata os Estados Unidos. E como xa imaginades, o camiño máis curto para ir dende Alemanha aos Estados Unidos, por exemplo, pasa polas Rías Galegas. Entón, nos anos 30, o Zeppelin cruzaba Galicia para sair ao Atlántico e despois chegar á América. E voaba, comparado cos avións de agora, voaba moi baixo. Pero era o triple de grande cun avión grande de agora. Pero a xente, claro, vía o pasar tan cerca que asustábase e acabaron chamando Zeppelin aquela persoa que anda correndo seguido para todos os lados, que mete moito ruído e que non ten paraxe. Eres un Zeppelin. É un Zeppelin. Un Zeppelin. Un E un palanquín? Pois o palanquín. Sí, o palanquín é esa especie de trono que vemos moito, agora só vemos nas películas, por exemplo, nas películas en Asia, deses señores principais que van sentados como nun trono e despois que os leva pois, un elefante ou outras persoas. Ese é un palanquín. O palanquín persoa é un preguiceiro, que non fai nada que quere que o leven a todos os lados. Entón, un palanquín. Un listo, claro. un listo. E este que me gustou moito a mí, Papaleixón. Papaleixón é un papanatas, un papón, é unha persoa que... Tamén, outro Exactamente. preguiceiro. O que pasa é que ese papaleixón ten outra historia, porque E ese de que o primeiro que yo deberon aplicar é porque pasaba a misa así. Sí, porque E iso sobre vendo todo, latín, claro, ¿no? claro, ben, de papar é máis de crieleixón, cristaleixón, que era o que se decía antes nas letanía. nas letanías, efectivamente. Entón, como nas letanías quedaba pampando, pois o papón chamamos así papaleixón. E este outro que nos chamou moito a atención cando te din, ti és un porta de aldea. Un porta de aldea é unha persoa que o conta todo. É dicir, que Hai no momento no que o sabe, xa está, efectivamente. No momento que... E máis conta yo todo o mundo. Que ben, que É dicir, ben, que un laretas. Moi ben, moi ben. Felicia, estamos aprendendo grandes cousas, eh? Eu tanto non sabía parágrafos desas cousas retónicas, sí. Si, non, ti de De canta. papaleixón, e dis, bueno... Bueno, Papaleixón. A miña nai tamén me chamaba. Sácate de aí, papaleixón, que non valas nada. Ai, a ti chamaban así, Papaleixón. Elas son, verdad que son as que conservan estas cousas, consérvalas todas elas. Así é como se aprendemos. Así como se aprendemos, efectivamente. Efectivamente, sí. Moi ben.